perdonadme, señores. Hoy es contar una historia que sin saber yo por qué llego a miña memoria. Hoy en un cruce de caminos topeime con una velliña. Pregunteille que quién era y dixo que era una divina. Dos beizos de aquella meiga esta lenda eu escoitei. Non sei si foi realidade ou foi que tal vez o soñei. Falo dunha extraña feira, falo dun pobo enmeigado, e que os que por ali pasan rematan enfeitizado. Nesta feira hai vos tratantes, hai feirantes, hai vestiños, hai mociñas, hai meniños, hai bandidos, e hai moinantes. No apeadeiro do autobús hai un enorme conflito, porque un revisor la me puxa e lle sitio, señorito. Oi, calle, este inda paso hoxendía, quedan vos por aí paisanos que te tratan como a un canse, no falas castellano. Que te tratan como a un canse, no falas castellano. Un rapaz ver banco as vacas, deixan as pa ver no prado, sen outra preocupación que ir en xogar de contado. Eu ás veces tamén penso o bonito que sería voltar a ser un meniño pra xogar en noite día. A meiga tamén falou dunhas mozas cunhos cestos, son as rapazas da aldea que veñen vender o queixo. Gustalles moito ir á feira, mas a feira dalles igual, porque las o que queren é poder ir mocear. Que detrás dunha tiñeira sona un acordeón, son vos un par de moinantes preparando a súa función. Entre coñas e moneos non será ningún secreto que andan buscando algún parvo que aplicar yo peto. Que andan buscando algún parvo que aplicar yo peto. Un tratante codicioso para un becerro mercar, quere engañar a un veciño que ten cara de bailar. Comeza a tira e a frosa as tesoiras preparadas, se lle pon a marca o cucho, xa están as pavas contadas. Mais o veciño recacha que de parvo non ten nada, que o tratante por roñica xa ya burra mal capada. Yo tratante por roñica xa ya burra mal capada. ¡Eh!